O BNG, detrás de Deza, vai levar o pleno deste xoves unha moción para pedir o cumprimento da ordenanza municipal que rixe a conservación e rehabilitación dos edificios. Unha lei vixente en Silleda dende o ano 2003 que, a xuicio do BNG, non se está aplicando con rigor. Denuncian que tanto nos núcleos urbáns de Silleda como de Bandeira existen construccións con serio perigo de desprendementos, ademais de presentar un aspecto pouco coidado. Lembran que manter descuidados os edificios pode supor unha infracción urbanística, pois a lei exixe que o seu estado estea nas mellores condicións de seguridade e salubridade.